temos un acordo, convocar un congreso extraordinario. Ese acordo está suscrito entre todos. Ese congreso extraordinario se vai a convocar nos próximos días. E dese congreso extraordinario saldrá un equipo cohesionado para seguir traballando no partido máis importante de Galicia e para dar soporte, a través do grupo parlamentario, ao goberno da Xunta de Galicia. Nomes. Hai nomes que se comentan, se especulan, se publican. Seguro que se os nomes se comentan, se especulan e se publican, será porque os compañeiros estarán falando desos nomes. Pero permítame decirlle que ás vísperas de convocar un congreso extraordinario deixemos que a maquinaria democrática do partido funcione e a partir de aí se coñecerán todos os nomes. Pode haber un único nome ou varios, eso xa non depende de min. Como vostede sabe, calquer militante do Partido Popular se pode presentar a presidente do Partido Popular. En paralelo, o relevo de Feijóo á fronte do PPDG deberá resolverse tamén a súa sucesión como presidente da Xunta, un proceso que confía se faga efectivo antes da finalización do Congreso. Temos como obxectivo intentar compaxinar a celebración do Congreso e a nova presidencia da Comunidade Autónoma? Sí, porque o cambio imprevisto do presidente da Xunta non pode en ningún caso parar a maquinaria do goberno e esperar a finalización do Congreso. Tanto somos un partido, insisto, que sabemos que temos unha responsabilidade institucional e orgánica. E eu entendo que as dúas se poden solventar en paralelo para que, como dixemos xa fai moito tempo, en maio, todo a xente este nos seus postos. Teñamos un novo compañeiro ou compañeira presidente do goberno e un novo compañeiro ou compañeira presidente do partido. Si poden coincidir os dous, moito mellor.